Señoras e señores, son as 6:30 da tarde, as 6:30 da tarde, estamos como cada tarde cociñando en directo na televisión de Galicia, como cada tarde no A Voltas co Prato facendo as mellores receitas do país aquí na TVG. Xa sabedes que nos tedes que seguir nas nosas redes sociais. Por qué? Porque aí temos todo pendurado. @ A Voltas co Prato, Twitter, Instagram, TikTok, Facebook. Twitter dixo, non temos, pero tamén non facemos, non pasa nada. Señoras e señores, se a receitas é cousa vosa, os cociñeros xa os poñemos nós, que pasen, por favor. Begoña, hoxe, Xoanqui Ameixeiras. Un aplauso. Veña, veña. Che, estou un pouco cabreado, Estou un pouco... Non, as cousas son como son. Eu o que vexo é que aquí non vexo a Xuli outro día máis. Eso, mi, xa chega un momento que distí. Xa chega de vacacións. Xa chega de vacacións, é que aquí o resto a traballar, e el que... Volve mañá, xa colleu o avión. Ah, volve mañá? Sí. Bueno. Sí, sí. Oi, Xoanqui. Non pasa nada. Tampouco había necesidade de que volvera. Tampouco... Aquí con Begoñinho teño unhas ganas de estar con ela. Estamos de maravilla. Bueno, Xoanqui Ameixeiras xa o coñece toda a xente na casa, unha maravilla telo aquí connosco. Que tal estás? Ben, diante dunha cociña dunhos lumes e con Begoña contigo, estou mellor aí. Dios, que bonito. Que bonito. Vamos ver que cociñamos hoxe, señoras e señores. Vamos ver que nos trae Carmen de Pollo. Chámame Carmen, son de Samieira, Ayuntamiento de Pollo. Vou vos contar como fago eu o coruxo á plancha. Botolle unhas ariñas de sal pola mañán, se é para mediodía, e a mediodía poño na plancha con un pisquiño de aceite moi pouquiño. Cando vexo que xa está doradiño, saco, e naquele pouquiño aceite que lle queda ali, botolle jugo de limón, e botolle por encima, e xa está. E despois collo unhas patatiñas, cortoas en rebandiñas moi finas, fritoas, poño ao ladiño da fuente do coruxo e fago outra frontiña de ensalada. Un biquiño para todos, para todos. Un biquiño, Carmen, que te vemos agora aquí no Prato do A Voltas co Prato. Dame un pouco de medo, Carmen, Por qué? Home, porque a de Pollo ten que ser unha experta Sí. no coruxo, Home, Sitio de costa. sitio de costa. Aí, cuidado. Sitio Hai que controlan. coruxo, por aí hai ría da boa. Sí, non é como o coruxo de Arzúa, que todo o mundo coñece, que é pero aí, un coruxo moi efectivamente, coñecido, aí moi bo. pode bo. Moi bo. Bueno, Xoanqui, ti que vas facer? Eu vou facer un coruxo na súa bichisuá. É unha crema de allo porro. Ah, vale. O que pasa aquí, como sona, Bichisuá. Bichisuá. Bichisuá É unha sona moi crema ben. de porro. Vale, allo porro. Trituramos e xa está a crema. Perfecto. Pero ben feita, O bichisuá é coruxo por parte de Xoanqui Ameixeiras e Begoña. eu vou facerlle caso á nosa convidada. Eu vou facer... Espera. Por que te ris mentre estás dicindo? Porque é verdade, non... O sea, que Non é lle- mentira de todo, pero tampouco é verdade de todo. Vale, que non Estou lle no medio aí. Non lle vas facer caso. No, pero sí. Vale. Sí, cociño con coruxo e sí cociño con limón. Perfecto. Vale, e tamén cunha ostra. Cunha ostra. Sí, unha ostra. Unha ostra grande, un ostrón. Non preguntes o que É un ostrón de verdade. O sea, chamas sí, ostrón. sí, sí. Un ostra grande chamas ostrón. Mira. Así. Mira, pai. Ua xigantesca, Sí, é grande. Fixadevos. Comes o de dentro, Fixadevos que grande é. Mira. Mirade na boca de... Bueno, pois, señoras e señores, vamos cociñar na Voltas co Prato. Xe temos coruxo, marchamos con Xoanqui Ameixeiras. Veña, vamos alá. Moi ben, arrancamos. Ahora apesta máis mans a ostra. Cheiran máis ostras mans. Mientras te cheiren así. Vamos a Eso, cheiran arrancar ben. cunha hallada aí, nese lume pequeniño. Bueno, a hallada, estamos Pero- cansos de repetir a hallada, que é importante é unha hallada, non? Na Sí. cociña galega, básica, fundamental. Vale. Dos cousas que máis recoñecemos. Que no máis paladar. utilizamos. Que pasa? Nesta hallada, normalmente a hallada simple leva solamente allo. Para aquí, vamos botarlle el cebola e un pouco De allo porro. de o allo porro. Vamos a traballar sempre cos mesmos elementos, é dicir, o allo porro, o coruxo, un dente de allo, unha pataca e depois uns berberechos. O caldo está feito cas espiñas e máis que a cabeza do coruxo. Vale. E ademais é un caldo moi concentrado, solamente leva iso, e entón vai dar moitísima sabor. Claro. A bichisuá, o que E tes os berberechos aí, que os berberechos para que van ser? O acompañamento. Os berberechos despois, ao final, ca hallada, a hallada, o que vamos a facer é abrilos, van a soltar os seus xugos e cos berberechos imos a salgar o prato. Moi ben, ben a gañar. A outra vez cando estiveches aquí gañaches ou perdiches? Bueno, dixeron que perdida. O sea que hoxe ves un pouco picado. Da miña confianza jallei como un campeón. Vale, é importante, home. O que penso o resto dá igual. O que tens que estar é ben. A ver, eu e calquera de nós. Hai que Aí estar está. sempre contentos con nós. Contento contigo mesmo, é así. Vale, entón, a tua hallada, máis, vamos a dicir, premium, non? Un pouco máis Efectivamente, preparadiña un que as pouquinho halladas máis normais que preparadiña. estamos acostumados. Leva allo porro, cebola
e varlle o allo habitual. Efectivamente, e despois o pemento doce, o pemento doce, efectivamente. Ahora unhos liscos de allo Vale. e tiramos para adiante. Unha cousiña, sabes que gañotas? Moi amodiño. As alladas, o importante é que deshidraten moi amodiño. Vai índose todo o vapor, toda a auga, e cando queda concentrado o sabor do aceite. Entón, a allada ten que ser un pouco chup-chup, non? O sea, Moi chup-chup. Tela que facer... Non te exaxero nada se tardas o mellor media hora, En facela ben? En facela ben. Non te exaxero nada. Moi despaciño, cada un controla a súa cociña, pois do 0 ao 9, que é no caso, eu vou poñelo aproximadamente aos 2. Ao mellor xe teño que apurar un pouco máis. Vale, bueno. Pero por aí, xa tenes o conto, non? O que pasa é que o gas máis a electricidade tan caras, agora. Tan casi aí Para va. facer unha allada que che leve media hora, ao mellor... Pero o ideal, unha vez que o tes feito, metes nun biberón e esa allada, despois con un polo cocido, o zanco dun polo cocido, un pouquiño o facen allada tamén e flipas. Que maravilla, que maravilla. Pois deixo-te aquí co teu, marcho con Moi ben. Begoña Vázquez, de Ríos. Hola, como é o xentilicio de Ríos? Como se di? O sea, os de Ríos, como se di? Riocenses? Eu que sei. Non sabes ti? No. Muller. Como non o sabes? No. Ten que ter un... O sea, Xa hai que preguntou. buscar o xentilicio da Por xente nada, de voulle Ríos. preguntar á alcaldesa. Mañá xa cho digo. Porque Riosano non pode ser, claro. Non sei, gustaríame sabelo. Bueno, que vas facer? Por que Por andas mira, aí estou co limón facendo pelando? unha salsiña de limón. Vale, unha salsiña de limón que vai levar. Que é como unha mermelada, pero un pouquiño amarga, porque vai levar É todo cas mondas, non? todo Cacodia de camonda limón. e vamos usar tamén a parte da pulpa. Ah, Saqueillas moi finiñas, vale, o que non queremos é que leve moito fibra. blanco, porque o Vale. blanco sabes que amarga moitísimo, verdad? sí. Pues entonces vamos sacando así, por gajos. Aí. Así, Vale, sin vale. pel ningunha, ves? Que sale blanquiño de todo. Vale. Sale perfecto. O blanco é como Xulio, que nos amarga que este de vacacións. Mira, É así, máis ou menos. tamén hai que ter vacacións. Vale, Quen pode? Contame un pouquiño entón o que leva. A corteza de limón, a tona, Cortas o limón, a tona. vale? A pulpa, sin Ajá. nin nada do blanco, vale? Vale. Un pouquiño de manteiga e azucre. Vamos a botar así, Home, azucre. pero entonces vai ser unha salsa bastante doce. Non te creas porque ao final leva limón. Bueno, claro, leva o limón e o azúcar corrixe un pouco, non? Sí, corrixe un pouco. Vale. Entón, Moi vou ir ben. botando e vamos a empezar a preparar o curuxo. Perfecto, por certo, non o dixen, pero sabedes que é así. Podedes chamar ao Voltas co Prato 664-483419, ese é o teléfono do noso programa. Chamade e comentade todo, se facedes vos curuxo ou non. A mellor hai xente que nunca o fixo, eu a verdade nunca o fixen na casa, pero hoxe estou aprendendo aquí no programa. E recordade que tedes todo pendurado nas nosas redes sociais e que repartimos cartos. 50 euros dunha vez, 50 outros moi atentos ao A Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Begoña. Mira, teño unhas Dime. ceboletas aquí que lle vou botar un pouquiño de azucre moreno. Son mini, Son pequenas as cebolas. Son de Oimbra. Son de Oimbra. dunha señora que as cultiva ali, sí. Ah, sí? Como Sí, se sí. chama a señora, non sabes? Por non me acordo nunca. Bueno, Como se chama? pues, Eu o nombre non mo sei, sei máis Claro, caras. señora de Oimbra, grazas polas ceboletas. Grazas polas ceboletas, señora de Oimbra. Un bico enorme. Que nos chame. Que nos chame tamén. Que nos chamen. A mí Aí vou. dame un pouco a idea de que vas facer como dous acompañamentos, ti, non? Sí. Mira que bonito. Ima. Bueno, aí. É precioso, eh? Aí. Que é isto? Sabes o que é? Eu Que é rodaballo ou curuxo? eu diría que é un curuxo, pero ti vasme dicir que é un rodaballo. A ver. Non, digoche que é un curuxo. Ah, é un curuxo, vale. Parecense moito, pero non son iguales, eh? Non son iguais. Non ten nada que ver. Bueno, a ver, teñen moito que ver porque son Sí. pescados planos. A ver, que lle dou pero eu, ao final muller. a textura A é ver, muller, diferente. canto queres poñer? Así, 3,5, 5. Mira, vouche enseñar, ves que por aquí ten unha línea que se ve, que é a Vale. súa columna. Vale? Vale, espera, que iso hai no que ver, iso hai no que ver, aí, agora, sinalo agora, Mira, sinalo. hai aí. unha línea que Por fai aquí. así, Esa fai liña, así. esa liña. Non é toda recta. Por Vale. aquí, por esta parte de aquí, que fai a barriga, non a ten. Vale, Esa é a columna vou intentar vertebral. sacar a pel toda xunta. Non sei se salirá, non sei se salirá porque está un pouco... É igual que o linguado, non? Sí. Sácalo así. Pero non sei se... Non vou dar. Non, Por qué? non vai salir. Non, porque está moi mollado. Bueno, pois se non Vou dá sacar Begoña así. Vázquez, Non te preocupes que cho saco de outra maneira. se non dá Begoña Vázquez, non creo que haxa en Galicia ningunha persoa capaz de sacarlle os as restos. peixeiras non digas eso. Madre mía, que Bueno, me as papan. peixeiras, é verdad. Non vamos a enfadar ás peixeiras de Galicia. Mira. Isto fancho na peixería, pero se queres. É moi fácil, porque simplemente lle metemos o coitelo sempre apretando contra a espiña. Vale, para que non che salga... Vale. Perfecto.
Por Este certo, peixe antes, si pois ti a o mellor que- non era tan apreciado. Si ti queres cociñalo, Sí. isto limpancho, non? Na Sí, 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 ó. peixería. Sí. Vale. Sí. Mira, quedouse pegado a chisma. Mira. E agora, se querémolo sen pel, simplemente facemos así e tiramos do pescado, tiramos así, Ostras. ves? Vale, E sale vai solo. saindo. Ves? Mima, vamos a dar un aplauso Aí, a Begoña, por listo. favor. Porque esta maneira de limpar non é normal. Non todo o mundo pode limpar así o curuxo. Veremos a ver que nos di a nosa convidada de hoxe. Chamamos a Carmen de Pollo. Un aplauso para ela. Veña. Que dis? Pues un carro. ¿Qué pasa aquí? ¿Qué pasa aquí con tanta comida? No, bótate para diante, bótate para diante. Bótame un pa pouquinho. diante? No, vou contextualizar á xente. Non sei que acaba de pasar aquí, pero Carmen entrou... Claro, porque dijo eu, a que me traen aquí a min isto? Que a miña xente está aí toda, e traenme por outro lado. Ves lanzada, Veño lanzada como a bala. Esa que son pequena. No, pero tes pinta de ser pequena, pero rebuda. Ah, iso está Ves? ben. Bueno, Carmen de Pollo, así que ti cociñas o curuxo. Eu, sí, moitas veces. Sí? Sí. E que tal? Dáseche ben? Ben. Os netos e os fillos están encantados. Non se queixan, non? No. No, pa nada. Para nada, para nada. Eres muller de mar, o sea, tes moito contacto co mar Son mariscadora, jubilada. Mariscadora. Xa que hoxe aquí temos moitísimo nivel. Ai, non sei. Ah, non sei. Vamos a ver que lle parece o de Xoanqui, veña. Depende do nivel dos cociñeiros. Depende do nivel dos cociñeiros. Vamos a ver o que lle parece o de Xoanqui. Vente por aquí, A vente, ver, Carmen. vamos a Mira, xuntar... a ver, estou facendo... Xoanqui, non che quero meter presión, eh? Con un pouquiño. Mariscadora xubilada. Bueno, pero vai me entender, mira. Mira, esta bichi soa, solamente, por favor, ule un pouquiño. Ai, Ainda non lle botei ai. nada, solamente está o caldo do curuxo. Está ben, está ben. O Cheira caldo ben, do curuxo cheira ben. e máis leva Cheira ben. un pouquiño de manteiga xunto de mantequilla. Pensei que era manteca de xunto cerdo. con un pouquiño de aceite de oliva en donde sufrí un pouquiño a verdura. A pataca e máis o allo porro. Vale, vale. E a base, simplemente, e non pode faltar un pouquiño de De pimenta negra. pimienta... Sin máis sal, un chisquiño e aire. E mira como vai, ves, o chuchu. Fritín, que dicíamos pouquiño a antes, pouco. Decíamos aí, e cando se está deshidratando, colle todo o Aí sabor. está, É aí. como unha infusión. Tá. É un Unha cousa así. A que Sí, nos sí, entendemos mellor. A Allada, por certo, para a xente que nos está vendo que enganchou agora a televisión, a Allada está un pouco especial, non? Porque leva allo porro, Leva allo porro. leva cebola, A ver, unha hallada con cebola e con allo é moi natural. é moi habitual, pero co allo porro non tanto. Co allo porro non tanto, pero dalle un sabor... Home, é sentido común. O allo porro que ten un sabor a certa cebola, a allo, mete eso... Sí, e sabe moi depende... ben. Bueno, despois o O probamos. gusto de cada un, claro. Claro. E como vas facer o peixe? O peixe vamos a facelo á prancha. Teño aí unha tixola e vamos marcalo á prancha e imos a fritilo co aceite da hallada. O peixe fríese moi Espera, pouquito, non fai falta darlle moita caña, senón o secamos. Espera, quero ver a cara de Carmen. A ver, Carmen, Eu como non o fago así, pois non, Claro. de momento non opino. non opinas? Non, porque nunca o fixen así. Ai, a ver que lle parece a Carmen. Vamos a ver o de Begoña, veña. Entre prancha e fritura. Entre plancha e fritura, vamos Aí por está. outro lado. Tira palo, Vamos aquí, para aquí. aquí. Hola, Begoña, Vamos va. para aquí. Hola, ¿qué Hola, tal? Begoña, que tal? Trae o terror de Moi ben. pollo. Ai. Está aquí o terror de pollo. Bu. Por nada, eu A estou ver, sacando os conte. lomiños e vounos facer nunha fritura. Estou facendo aquí unha salsiña de limón, que é un poquinho de manteiga, un poquinho de azucre. Podes cheirar se queres, Mira. Carmen, non hai problema, Quédalle Está ben. buenísimo o curuxo. E depois estou facendo unha ceboliña salteada, que vou a flamear despois un pouquiño. Aí vale flambear. Sí, Me para encanta flambear neste programa. darlle ese toque tamén un pouquiño crujiente. Ajá. Que lle vai quedar así cando está así moi fritiña. E por vou usar unha ostra. Ui, Pero esa xa cara. verás, xa Ui, esa verás. cara. Ui, espera, pon esa cara outra vez, Carmen. Que pasou aí, Carmen? Hoxe a ostra non a vou facer así ao natural, porque todo o mundo dice ai, é que eu a ostra así está moi viva, está cruda, non quero. Begoña. Entón hoxe vamos a fritir. Begoña, entrou faladora, pero mirou pa a ostra e quedou calada. Que tens que decir, Carmen, a isto? No, a ver, hai que probalo para que poida falar. Bueno, polo menos darlle a oportunidade. Exacto, dalle a oportunidade. Vamos a dar un aplauso Darlle a Carmen de... oportunidade. Vamos a dar un aplauso a Carmen de Pollo, sentada na zona de supridores. Un aplauso para ela, veña. Ala. Aló, Carmen, despois chámate, Para veña, aquí, un aplauso, que vale. maravilla. Que maravilla. Carmen de Pollo, mariscadora xubilada.
Non sei que lle pasa, Non sei que lle está pasando a esta señora. Non sei que lle está pasando. Pasa, Sigue aí, ela sigue aí. Vamos a ver qué pasa. Pois Carmen, séntate, anda, Vamos a séntate. Elsa, de Narón, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. Como estás? Moi ben, moi ben. A ver, ti eres de comer curuxo ou non? Eu regular. Por que regular? Mira, porque o curuxo fago máis poucas veces. Fago máis o rodaballo que o curuxo. Ah, vale. Bueno, estábamos falando antes aquí de que é como un primo, non? Podemos dicir un primo. A ver, un eu curmán, creo que máis ou menos. este é un poquinho así, cunha carne un poquinho máis suave. Ah. Co que o rodaballo. A min gustame moitísimo. E antes, moitas veces, usabas o curuxo por rodaballo. Nos restaurantes, queres Sí, dicir? sí, pero Os que que pasa que... trampeaban nos restaurantes. Pero agora está ao mesmo precio porque están apreciado un como outro. Ou máis, Begoña. Ou máis. Que eu xa teño visto Ou máis. por aí Ou a máis. 50 a veces, ahora xa non Sí, tanto. sí. Ou máis, incluso. Ou máis. Elsa, bueno, vendo o que estás vendo, cal che parece que os que che gustaría a ti máis? O que está facendo Begoña con esa salsa de limón ou tal como está facendo Xoán Quiameixeiras con ese sofrito, con esa hallada? A mí gustaríame máis o de Xoán. sabes? O de Xoán, que é Bastante Xoán? máis, me Ten parece. sabor, sabe. Sabe. Ten sabor e sabe. Elsa sabe. É de Galicia. Gustaríame máis, claro. Ti crees que che gustaría máis? Bueno, pois mira, Elsa, se queres probar, xa sabes o que tens que facer. Viro a voltas co prato. Ir ao programa, non? Claro. Bueno, Vir un a día. mí me gusta moito o programa, o vexo moitas veces, Por moitísimas grazas por vernos e anímate un día a vir. Gracias a vos. Veña, Gracias un a bico. vos tamén. Un bico. Igualmente, Chao, un biquiño. un bico, Hasta logo, veña. hasta logo, un biquiño para todos. Creo Hasta que logo. tedes que triturar o... Sí, o- eu vou triturar a salsiña xa non está? Perfecto, vale. Vas triturar? Sí, Ti a salsa de limón? sí. E Xoanqui que vai triturar? A bicho soa. Ai, a bichi suá. Por favor. A que? A bicho soa. Moi ben. Aí estuvemos bastante ben. Mentre eles trituran, voulle contar a Galicia 4 cousiñas porque o coruxo é un dos máis discretos habitantes das nosas rías. Este peixe de fondo, moi semillante ao rodaballo, acompáñase tamén de linguados e acedías. Por iso, trasmallos e miños son os que habitualmente non lo traen a bordo, sobre todo nestes meses de inverno. Estas artes de pesca non son selectivas, así que estas redes soben cheas de sorpresas logo de cada lance. Se vedes o coruxo ou sollo no mercado, como lle chaman algúns en Ortegal e na Mariña, recoméndovos que o probedes. Durante moito tempo comparouse co rodaballo e pasaba por ser algo peor, pero xa vos adianto que non é así. E aínda non está tan caro, aínda que di Begoña que xa andan aí. Animádevos co coruxo e ollo, que non falo do equipo de fútbol vigués, pero xa que me acordei deles, que están na segunda federación, mándolles un saúdo e lanzo unha proposta. Non vos parece interesante ou tería moita graza celebrar os éxitos deportivos do coruxo comendo coruxo, Dadelle unha volta, aí o deixo, Aí está. Begoña, como quedou a crema? A crema quedou ben, mira. Pero prendiches lume sin agardar por min. Sí, pero tiña que darlle porque senón queimabas a Moi macemola, mal, entón non sabes quería. que en este programa hai unha máxima que é o lume diante de cañotas. Sí, para mí sempre me sale mal. E hoxe que non se viu, saliume ben. Para que o prendes? Mira, se me queimou o pelo. Que dis? Sí. Va. Mira, esa salsiña, como queda? Espera, podo probala. Sí, É podes cremiña de probala. Eu limón. quero tamén, Si queres probar, Xoanqui, ven. Hombre, ven, chamame. Mira, A ver, facilísima a dame, vai. corteza do limón, a pulpa do limón, Buah, sin fíxate, nada de blanco. Mira, fíxate como queda espesiña, verdad? Hola, que pasa? Con este vou conquistar a nosa convidada, Cuidado, carne de pollo. Xoanqui, Bueno, non está tan boa. Está moi rica, de verdade, Begoña, increíble. saltou a noticia porque está moi rica, xa que estamos aquí. Eso Pregunta de concurso. Quen fixe unha crema de limón para acompañar o seu curuxo? Begoña Vázquez. Ti estás segura? Sí, fun eu. Está rica, Sí, está boa. Está boa. Sí. Ti non o probaches. Pero xa, a ver, xa teño probado. 664-483-419, chamade quen fixe unha crema de limón para acompañar o curuxo. Begoña Vázquez, 50 euros en xogo, chamade. eu. Que vas facer agora ca ostra? Mira, vouche abrir a ostra. Ah, Mira. a ver, espera. O xeito que a xente ten que ver na casa, Begoña. Sí, pero bueno, a Aí ver. está. Isto é ver. unha ostra grande, É un ostrón, non dixes que se chamaba ostrón? Sí. Tens que empuxar sempre para arriba, para limpiala, sempre para arriba. Ten unha pinta de que va a rebanar un dedo. Non, ó. Ves? E a tes. A ver. Vela. Uá. En Sabes que Galicia me sempre houve ostras. Sabes que me parece a min cas ostras? Non che gusta cruda? Cocíñala. Claro. Xa está. Sabes que me parece a min cas ostras? A min pareceme champiñós.
champiñóns, Sí, mira. teñen como forma a cor dun champiñón, non sei por qué. Mira. Vamos a cortarlle aquí. Hai que ter moito cuidado, porque moitas veces teñen onde a ostra que dice que está mala, e aquí moitas veces dicen é que ten fango, sabes? E entón hai que rebanala moi pouquiño a pouco, vale, así, e así xa se pode comer. O sea, isto xa se podería comer así. Así, con pouco de limón. Como están vendo na casa, Sí. poderíase comer. Pero nós que vamos facer? A que non lle guste, vamos a cociñar, vamos a lavar ben, vale? Vale. E aquí un pouquiño de agua, vamos a lavar ben. Vale. Así. Mira como solta todo. E ímola a rebozar. Ala. Xa verás que rica está rebozada, non ten nada que ver, cambia o sabor. O único que vamos usar para este rebozado é un rebozado super sinxelo, fariña de arroz, que teño aquí, Vale. e ovo. Nada máis. Doble. Entón, fariña ou un rebozado sinxelo. Fariña Neste e ovo. caso, fariña de arroz. Pero Fariña de arroz, pero porque me gusta a min. Vale, Porque vale, ademais vale. así podela comer os celíacos, sí. Pois eso, poden comer os celíacos. E agora vou facer uns taquiños e vou rebozar. Co mesmo rebozado vou facelo tanto para o curuxo como para a Vale. ostra. Importante, entón, na receita de Begoña, importante, ostra e curuxo rebozados co mesmo rebozado, fariña de arroz e o ovo. Pero Veña, vou probamos, retirar alá. isto aquí. Sí que lle quita así a ostra, sabes? Restos ao lavala. Teño que botarlle un pouquiño de sal Ai, ao ao curuxo. curuxo. Así un pouquiño. Pedras gordas, de Non que sal. me equivoquei. Pedras gordas. Que sepa o xeo. E un pouquiño de pementa, que a mí encanta a pementa negra. Aí. E agora que xa o pode rebozar. Agora vamos a pasar primeiro por a fariña. Que a ostra tamén vamos a cortala en 4 cachiños, porque é bastante grande. É enormísima, é un Vale. sí que é Así. verdad que é ostrón. E, ves, fariña, sacámola, soltámola así un pouco, podémola facer cun colador, eu fago a camao. Ajá. E así, e metémola no ovo. E desde aquí xa podemos ir fritindo despois. Vale. Pois avísame cando a vayas fritir que marcho Feito. con Xoanqui Ameixeiras. Deixo-te aí Moi con ben. o teu rebozado. Xoanqui, Ameixeiras. Que pasou? Meu home, que tal, como estás? Pois mira, a hallada Ala, on fire. Espera. A hallada é digna de ver. Mirade, Galicia, admirade esta preciosidade culinaria, gastronómica que acaba de facer Xoanqui Ameixeiras. Unha super hallada que levaba allo porro, ademais da cebola e o allo, e o pemento doce. E polo outro lado tedes ao carón, aquí, do outro A lado, aí está. cremiña que xa A cremiña. escoei. Bueno. A triturei e máis a escoei. Que é Bueno, unha crema limpa con todo o sabor do coruxo. E despois económica, que eso con 4 pesos faz unha crema de Xoanqui. allo porro con dúas Xoanqui, patacas, un Xoanqui, allo. Xoanqui, estás para casar. Estou. Estás para casar. A Deixame verdade é que pasar sí. o arroz. Estás para casar, sí, é así. A ver, E o como coruxo vai o tema vai do á coruxo? prancha, Veña, mira, cóntame. na parte da pel. Ahora que comeza a poñerse branco por allí, collemos aquí a hallada, ves? E mollamos aquí o coruxo. Ah, vale, E o vale. fritimos, non ves? Vale, vale o fritir na hallada, como que Efectivamente, xa verás como ahora, porque estos son uns minutiños nada máis, daqui vai Pois por o tá. prato. Que pasa? A hallada é importante, cañotas, deixala repousar, non pode levar pouso. Se non o pouso queima. O pouso é o que baixa toda a hallada, que queda abaixo, que sempre queda esos pero restos de pimentón. Eso non? como vai a pratixola queima e dá mal sabor. Entonces Claro. é importante ou colar esta salsa ou senón Coller de arriba, continuo. Efectivamente. Vale. Agora, Cóntame, que te vexo mover. eu xa Anda dun lado para outro. Xa casi comezo a pratar, Anda, sí. porque isto xa o quito para aquí. Ajá, Mira, vale. Aí. Temos coruxo, bichisuá, hallada. Eso, bichisuá. ¿Qué dice? ¿Qué dice? Temos coruxo. Dilo outra vez, dilo outra vez. Coruxo, bichisuá. Vale, xa está. A hallada. E temos os berberechos. e temos os berberechos. Vale. Os berberechos non lle botamos sal, mira como ten a tona. Ves? Que ben lle ¿Ves? queda a toniña aí, sí, sí. Ves como ten a tona aí? Mira, ahora, esto vai para aquí. Buah. Aquí hai que comer todo xuntiño, É dicir, a crema con isto. E facemos así. Espera. Sin máis, dime. María de Ourense, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. Eu non sei como estás ti, pero eu estou bastante bichisuá. Como estás, María? Pois moi ben, inda que eu creo que me gusta máis o plato de Begoña. Ai, sí. Bueno, vamos ver o de Begoña, A ver, É que estou fritindo. Ela está xa fritindo, Begoña está xa fritindo aquí tanto a súa ostra como o seu Como o curuxo. Sí. A ver, que che parece? Por que che gusta a ti, María, este? A mí gustame máis polos cítricos.
Ah, polos cítricos, ves? Gracias, moitas gracias. Ainda que ela rectificou un pouco porque igual era moi ácido, non? Sí, pero quedalle moi rico porque é así como un agridoce que sorprende moitísimo. Xa verás. Ah, vale, ves? Ves, fritindo ostra e coruxo, pero ti creo que ves aquí polos 50 euros. Sí, tamén. Mellor, verdad? Veña, vamos alá. Quen fixe unha crema de limón para acompañar o coruxo? Begoña Vázquez. Moi ben. 50 euros que marchan para Ourense, para a capital das burgers. Mandamos un bico enorme. Gracias por chamar. Igualmente. Chao, chao. Chao, chao. Adiós. Bueno, estades os dous rematando de fritir. Sí. Chegou o momento de que vai a falar co público da Voltas co Prato. Alá, veña, arranco para lá. Vamos falar con Carmen. Un aplauso para Carmen, por favor. Aí está. Un aplauso para Carmen, a nosa mariscadora oficial do Voltas co Prato. Mariscadora oficial do Voltas co Prato. A ver, Carmen, Cóntame, que te está parecendo o que ves? Me parecen os dous bastante ben, Fixetes un... pero como que me tira o de Begoña. Ti crees? Para min, de momento non provei, De pero... momento, sí. Eso que a ostra puxeches unha mala cara. Sí, pero bueno, non ten que ver. Puxeches moi mala cara. Sí, puxeño mala cara, pero bueno. Non queres saber. Voulle preguntar á veciña que tes aquí, a ver que me di. A ver que me di Eso, ela. pregúntalle. Hola, boa tarde. Hola, boa tarde. Como se chama? Dori, Dori, a ver. Con ostra ou sen ostra? con ostra. Vai, Begoña, a tope, Vai lanzada, Begoña, é revelación, É que, claro, colleu, está no lado de Xulio, e Xulio xa sabes que sempre gana. Sempre. Claro. É así. É. Xulio sempre gana. Pois neste ahora ten programa. que ganar ela. Claro. Debe- A ti gustache tamén máis co cítrico. Sí, é coa ostra, que lle lle dar un botoc. Ves? É máis. Además, así tamén arriscas un pouquiño, que a ostra algo distinto, non? Claro, Algo distinto, claro. Maravilla. Vamos a dar un aplauso á xente que temos aquí no Voltas co Prato e tamén a Carmen que está connosco. Un Muy aplauso, bien, gracias. muy bien, Gracias muy a bien. todos e a todas. Vamos bien, ver muy bien. como lle foi a Begoña, porque medo me dá a min tamén Begoña Vázquez, que aquí está falando a xente e tal e cual, pero... Aí vou. xa está. Non pode vivir sin zoupar, é así. A ver, que fas co xeo? Pois estou, vou emplatar, sí. Como No se xeo. emplatan as ostras. O máis bonito do mar son as conchas. Estuveches cantando a comida para empratar en xeo. Mira, xa verás que bonita queda. Así, con sal. Ah, en riba da ostra. Claro. Vale. Bueno. Que plato máis bonito con a concha. Bueno. Non É a fastidies. cama, é para sentar. Bueno. Mira, ahora póñolle- Tamén che digo unha cousa. Se isto lle posa a miña boa diría todo do prato cómese. E a ostra non a cómese. Que fixeches? Non se come a cun... Tamén as comes en fresco, talas que sacar da concha. Eso é verdad. Mira, ahora poñémoslle un poquinho de mayonesa, Ajá. así, para Mima. suavizala. Peixe, E ahora, agora, a o ostra, a peixe, fritura toda. A ostra que temos aquí, xa verás que bonita queda. Así. Que maravilla. Vou rápido, que me está metendo prisa. Un aplauso a Begoña Vázquez. Espectacular o seu curuxo, Que maravilla. Estou. Vamos a aproveitar. Pintaza, Levantamos Mima. a Carmen. Carmen, vente conmigo. Carmen, vente. Vente por aquí atrás, vente. Vamos con Xoan, que ver, rapidamente. Listo, Xoan, eu Onde me teño poño? botei os berberechos, xa teño Onde probo marcadiño. primeiro? A ver, E vamos a ago- sacar isto de aquí para que se E vea agora, máis. con este cuidadiño, lle salsamos Ponte con aquí, isto. Carmen. Sí. É a diferencia entre unha salsa galega e unha caldeirada. Hola. A salsa galega sempre se ten que facer e nunca se mestura na tarteira. En cambio, a caldeirada mestúrase a salsa galega co líquido. Allada, bichisua, Allada. leva tamén os berberechos. Os berberechiños. Esa cremiña que E o fixeches. Maravilla. Chegou o momento de probar, Carmen. Vale, empezo por aquí, ¿no? No, pero tens que vir para aquí. Vente A ver, conmigo. verá. Ti vente conmigo, ponte aquí. A ver ponte qué aquí, pasa. Ponte aquí. Ponte A ver aquí. qué pasa. Estás aí? E Sí. mentras te colocas, voulle facer a pregunta de concurso a Galicia. Quen fixe unha crema de allo porro ou bichisua para acompañar o seu coruxo? Quen fixo crema de allo porro ou bichisua para acompañar o seu coruxo? Quen foi? Eu. E ti és? Xoan Cameixeira. 664-4834-19 chamade e Carmen, proba, por favor. Tens que Bueno, probar xa. vou probar xa, Xa estás ¿no? tardando en probar. Bueno. Xa tiñas que ter probado. No, para comer son máis espabilada, ¿eh? Pois come, porque están os do Hora Galega aí, mima aos pobriños, que teñen que empezar agora. Veña, vamos alá. Hola, Manuel, boa tarde. Boas tardes. Como estás? Ben. Por 50 euros, quen fixe unha crema de allo porro para acompañar o seu coruxo? Rico. Xoan Cameixeiras. 50 euros que van para Manuel, para Santiago de Compostela. Moitas grazas por chamar. Un bico enorme. Gracias a ti, veña. Estupendo. Veña, chao.
Oi, che tens que probalo. Ahora empiezo por este, ¿eh? Pois dalle. E aí, ca salsiña tamén, eh? Non temos Este todavía. tienes que coller Vamos a- alá. Eu colle la Bueno, cuchara. señoras e señores, recorden que quedan agora coa hora galega, coa actualidade aquí na televisión de Galicia, mentres Ui. decide Carmen. Dios, que Come, tensión. come, Dous tío, pratos de come, que coruxo nos hoxe, que escapa, non, tío. prato, estás por aí, Escapa, tío. Aí está. Dous pratos de Ahí está. coruxo hoxe, non voltas co prato. Por un lado tiñamos o que levaba ostra fritido, que fixo Begoña, eh? Sí, ostra Moi rico. fritida. E por outro lado, Xonqui Ameixeiras, que levaba ese toque espectacular de alloporro, esa crema de alloporro, esa bichi súa. Pero Carmen, quen Está gaña? riquísimo os dous. Quen gaña? Tan Coa voltas co riquísimo. prato do día de hoxe? Pero para min o de Begoña. Begoña Vázquez, gañadora que a súa ostra. Moi ben. Bueno, Xonqui, outro día Os dous non sei, volverás a ter que gañar, na próxima. non me O de Begoña, filleño. Carmen, Besito. moitísimas gracias por vir. A vos. Marchamos, señoras e señores, Moi queden ben, coa actualidade, moi ben, queden con Hora filleños, Galega. Chao, ata mañá. Bien, bien. Ata mañá. Ala.